Peralta Rods. Artículos de pesca. Cañas de pesca montadas en España y personalizadas. Destino Pesca. El mundo de la pesca en León. Que engaiolante é o mundo da pesca. Silvia e José Manuel son dous mozos de Vila de Cruces. Ela de cativa acompañaba ao seu pai a pescar no encoro de Porto de Mouros, pero nunca se lle dera pola pesca. El aprendeu do seu pai. Hai 10 anos que son parella na vida e comparten unha devoción, o seu pequeno Martín, de 2 anos de idade, e unha afición común, a pesca. Martín, sen dúbida, sairá pescador. The Fly Center. El mundo de la pesca a mosca. Pesca Travel. Tu viaje de pesca. Maxia es una forma de entender la pesca. Maxia Rods. Entre Cañas. Tu revista de pesca. Notase moito que baixou, que da outra vez non subían os pasos e hoxe, mira a diferencia que hai. Aquí hai un chorrón bo para ninfo. E do outro lado tamén tes o chorrón todo aquel, e eu para seca terei que entrar alá arriba a facerlle todo o que é... Facer o pozo de arriba. O pozo todo de arriba. E hoxe está un día espectacular, de momento o aire respeta. Eu empecé a pescar, non recordo exactamente cando, pero si recordo cando meu pai era... Cando eu era pequena, meu pai levábanos a pescar ao encoro de Porto de Mouros, a sacar peixes, carpas, calquera animal que había ali. E despois, meu pai falleceu, e anos despois, cando conocín a miña parella, foi cando me metín de cheo na pesca, porque era ou quedar na casa todo o día aburrida esperando a que chegara, ou senón, ir de pesca con el. Eu empecé a pescar, non sei onde hasta 6, que me levaba meu pai a pescar ao 10, os peixes. E depois foi cando empecé con esta modalidade, foi cando conhecín a miña parella. E pouco a pouco fomos pescando. Pois conocémonos de fai 2010 ou incluso antes, ainda eu era pequena. Bueno, fai 10 anos que estamos xuntos
tuvemos un pequeno que se chama Martín, e bueno, cando eu empecé a pescar eu non tiña nin idea desta modalidade, el sí que xa empezara a pescar algo a ninfa, entonces el foi quen me empezou a introducir neste mundo. Entonces empezamos a pescar a ninfa, un día pescaba el, outro día pescaba eu, porque eu non quería tampouco meterme a comprar 50.000 cousas e despois decir, bueno, non me gusta, deixo aí. Entonces empezamos no río Deza. Levoume un día pola tarde, empezamos no río Deza, a pouco máis vou polo río abaixo, pero bueno, foi unha experiencia bonita, gustoume e a día de hoxe sigo pescando. Ás veces hai que cabrearse, pero ben. Complicado. Nin tanto. A ver, cando empecé, eu son moi torpe para todos os deportes. Cando empecé, o único que facía era enganchar nos árboles, romper fío, perder ninfas, que a mosca pasou o mismo, tuveron que estar comigo insistindo, hasta que dixeron, deixote sola e fai o que queiras. Iso é verdade. Pero bueno, a pouco fun aprendendo. Vas aprendendo. Bueno, isto leva aberto desde principios de temporada, desde marzo, e bueno, agora cambiou moito porque leva moitísima menos auga do que levaba ao principio, e incluso xa a temporada empezada subeu outra vez, volveu baixar, pero agora leva un caudal bastante ben. Este é un sitio, unha zona libre, está bastante machacada, pero bueno, a ver se temos suerte e cae algunha pintona, e a ver. Foi este. Pois estamos aquí no concello de Santiso, moi cerquiña de Melide. Estamos á beira do río Ulla, máis abaixo xuntase o río Ulla co río Furelos, e aquí este río leva aberto desde principios da temporada, e é un río que ao ser libre con morte está moi trillado, tanto de cucharillas, bolita, incluso xente a miñoca. Entonces, claro, é un río que está bastante pisado e as troitas están bastante duras e escóndense bastante. Feria del Salmón de Cornellana. Asturias. Alejandro Portela. Montador y distribuidor de Solitip en España.
Riverfly. Distribución de materiales y equipamiento de pesca a mosca. Torno roll. El torno. Bueno, pois agora quero vos falar de unha persona que foi a que a mí me enseñou a pescar a mosca, enseñoume a pescar este ano, que é Jaime Omar San Martín. Gracias a él, pois, empecé a pescar a mosca, conocemos a marca Draga, as cañas que son as que levamos usando tanto para nifa como para seca. É verdade que estamos moi contentos tanto cas cañas, mas como non agradecerlle tantísimo a paciencia que tuvo para enseñarme a pescar a mosca, que, como me dixo el, dixo, quédame isto de paciencia. Festa da Troita da Pontenova. A Pontenova, capitalidade da pesca. Pois a Pontenova significou moito para min porque nunca fora unha festa de semejante envergadura e aparte que aí foi onde descubrín o que era meterse de cheo neste tipo de pesca. A Pontenova, aparte deso, trouxeme outras cousas bonitas, como foi que nese mesmo ano entereime que viña Martín. Entonces, todos os anos, para min a Pontenova é unha fecha que está marcada no calendario e incluso teño estado traballando en algún sitio e dicirlle, mira, tal día e tal día, para min son intocables. Eses 2 días eu teño que estar presente na Pontenova. É o 4º ano que vou a Pontenova e este ano, por suerte, para min, por mala suerte para outra persoa, pois decidín participar. E cando cheguei ali, pois fomos ver o río, e así desde fora o río impactaba. A min chamaba moito a atención porque era un río que vía fondo, corrientes, pero o día seguinte, cando estuve ali á beira, me metí nel, maravilloso. Fácil de pescar, fácil de andar, posturas perfectas, increíble. O mundo da muller na pesca eu non o acabo de comprender, para min é un misterio. Non coñezo mulleres que pesquen a nivel de río, a nivel de mar sí que sei que hai moitas que pescan, pero a nivel de río cóstame comprender por que non hai. Sei que en outra modalidade sí que hai mulleres que pescan a cucharilla, pero en tema de mosca, aquí en Galicia e sobre todo na miña zona, eu non coñezo a ningunha muller que se dedica a elo. Non entendo por qué, porque para min, polo menos, a pesca é un modo de liberación, relajación, olvidarse de todo. Non acabo de comprender. Eso sí, animo a máis mulleres que o fagan, que proben e que disfruten do que é a pesca. Armería Estradense. Amplia gama de productos especializados en pesca del salmón y trucha. Restaurante Sidrería Casa Ricardo. Cornellana. El sabor de los pescadores del Narcea. Casa de Cacheiro en el corazón de Galicia. Destino sostenible. Turismo comprometido. Casa de Cacheiro, Silleda. En Monterroso, Pazo de Ludeiro, Monterroso.
Eu cando estou pescando son feliz, métome tan de cheo na pesca que olvídome de problemas, olvídome incluso hasta de falar, hasta o punto de que se me seca a garganta, e incluso tendo os compañeiros de lado, nin siquiera lle dirijo a palabra, solo porque estou super concentrada e relajada pescando. Sidrería La Mina en A Pontenova. Gastronomía gallega y asturiana. Apartamentos La Estación en A Pontenova. La Estación en A Pontenova. Bueno, aquí está pescando Silvia, é unha boa zona para o sereno. A estes momentos hai pouca bicharía, vai con pouca auga, vai ben, e é raro que non se movera ninguna, pero sigue intentando. Namsen Salmon and Train Experience. La pesca del salmón en Noruega. Carretes Holgo para la pesca de salmón a mosca. Carrete Holgo. Hecho en Asturias. Cucharilles Edu. Empresa 100% galega, tan nosas como a gaita. Ríos e montes. A tua armería en Santa Comba. Fisture Stream. Pesca en el delta del Ebro. Toda una experiencia. Mago Pesca Deportiva. Enchantada. Todo lo que necesitas para la pesca. Armería Pesca Deportiva Mago.
Lucris. Matzo. Cucharillas para la pesca.